A Confraría de Cabo de Cruz continúa coas disputas entre marisqueo a flote e a pé. As dúas partes conviven en aparente paz polo momento nuns tempos onde moitos profesionais abandonan o mar. Mariscadores a pé e a flote levan anos de disputas públicas en Cabo de Cruz. A situación non é nova no Pósito boirense, que ve como cada vez máis traballadores escapan do mar na busca dun futuro mellor. Afirma o patrón maior crucense que polo momento as mariscadoras a pé seguen saindo adiante, cubrindo os topes de bivalvos como a meixa xapónica ou fina. Os da pé, según vexo aí na loja, van topes de japónica, de lingueirón, fina tamén teñen pouquiño, medio quilo, así, van collendo, pero claro, son topes de supervivencia, como lle suelen chamar. Entonces, moitas xa marcharon para outros traballos, como o do marisqueo a flote. Xa che dixen antes, andamos 8 ou 10 barcos, a xente buscouse a vida, entendes? Jesús Pérez asegura que cada vez máis mariñeiros abandonan o mar na busca de mellores oportunidades e dun futuro máis esperanzador en terra. Métese en outros traballos en terra, normal. Se faz homes no mar 1.200, 1.400 euros, sacas a seguridade social, os gastos e tal, e que che queda, entendes? Entonces, o que ve a oportunidade marcha. Además, xa marchou no verán pola presión dos gardacostas, que sempre inspeccións. Levo máis de 30 anos despachado, nestes 2 últimos anos non sei se me facerían 40 inspeccións. Más que en toda o resto da vida laboral, 2 ou 3.